Vostede, señor Rueda, non lle xera ningunha emoción ou responsabilidade adicional á presidencia da Xunta. Para iso hai que ter unha idea de país do que queira proxectar. E vostede non quere nada para o país, máis alá de gobernalo. Non lle gusta o país, o que lle gusta é o poder, manexar as institucións. Aspira a dirixir quen vai a un posto, quen ocupa un cargo, en cada ámbito e en cada espazo. Nós trouxemos aquí neste debate propostas a este debate. Vostede, señor Rueda, está acostumbrado a lanzar moitos bonos. Hoxe ampliou o bono cuidado. Foi antes o bono peixe, o bono chándal, o bono rural, bono cultural mozo, bono térmico, bono autónomo, bono aluguer social. Hai moitos bonos. Visto, voulle propoñer un bono novo. O bono goberno. O funcionamento é moi sinxelo. O funcionamento é simple e sinxelo. Os cidadáns pagamos uns impostos e o goberno resolve problemas. Que lle parece?